En primeiro lugar, moitísimas gracias por participar nesta roda de prensa convocada por Unións Agrarias para tratar un problema grave que está sufrindo o sector lácteo nestes momentos. Como sabedes, e en primeiro lugar o que quero é presentarme, eu son Félix Porto, son o corresponsable como compañero que está sentado á miña esquerda física, Óscar Pose, do sector lácteo. A partir de agora trataremos de establecer comunicación con vos para trasladarvos aquelas cuestións que creemos que son importantes dentro do sector e, por lo tanto, en primeiro lugar, presentarnos. Eu quería ubicar en este momento, situar o que está sucedendo dentro dun sector que é un sector estratégico dentro do noso país, de Galicia. Un sector, somos a primeira comunidade autónoma de produción de leite dentro do Estado español. Estamos entre as 10 rexións europeas que maior produción de leite ten. Producimos o 39% do leite total do Estado español. Máis da mitad das explotacións se encontran ubicadas no noso territorio e é certo que se están producindo unha situación de incremento de produción. A produción de 1 de xaneiro do ano 2019 a 31 de diciembre dese ano se incrementou nese mesmo período do ano 2020 en un 3,9%. É dicir, se estábamos producindo 2.800.000 toneladas no 19, estamos cerca, rozando os 2.900.000 millóns de toneladas no ano 2020. Que se produzca máis, que se incremente a produción, non quere decir que se gañe máis. En realidade, o que está sucedendo tamén é que se está producindo unha subida do consumo, é dicir, os consumidores están apostando polo consumo de produtos lácteos. Hai unha subida no consumo de leite líquida, hai un aumento no consumo de iogures e de queixo, e, por lo tanto, estos factores aparentemente darían o deber andar unha situación radicalmente distinta que, por desgracia, nos toca vivir. A situación que nos toca vivir ven fruto, primeiro, de unha considerable subida dos costes de produción en estes últimos meses, de entre o 15 e o 20%. Esa subida dos costes de produción é fruto da subida das materias primas para a elaboración de piensos, é fruto da subida da enerxía, fundamentalmente da luz e do gasóleo, é fruto da subida dos costes salariales nas explotacións, dos salarios que den fruto da subida do IPC, e iso, ademais, sin contar outra serie de consideracións como a baixada do que van a ser as axudas PAC que se cobraban para paliar as pérdidas de ingresos pola venta de leite. En estes momentos tenemos un estudio que se fai desde a interprofesión, donde desde a propia interprofesión, como elemento objetivo que elabora ese estudio, donde participan obviamente as dúas partes, o sector produtor industrial e a distribución, se fija un coste medio do precio do leite para producir un litro de leite de 0,35 céntimos. A realidade é que o que se está cobrando neste momento polo precio do leite, de media no Estado español é de 0,34 céntimos, de media en Asturias é de 0,36 céntimos, solo Asturias está por riba desa media de estudios de coste de produción, e en Galicia estamos apenas en 0,33, é dicir, 2 céntimos por baixo do precio, do coste, do que costa producir un litro de leite según un estudio que fai a interprofesión. Alguén terá que explicar o porqué isto é unha constante, que Galicia teña os precios máis baixos de España, que Galicia teña os precios máis baixos da Unión Europea, e o porqué hai un diferencial constante con comunidades autónomas que están pegadas a nós, como Asturias, donde temos un diferencial
de 3 céntimos de leite. Os gandeiros, os produtores de leite deste país non teñen ningún tipo de posibilidade de repercutir os costes, o incremento de costes de produción que se está producindo neste momento sobre o precio do leite. Estamos a vivir unha ficción en cuanto ás negociacións dos precios do leite. Nos sentamos cas industrias, é certo, pero en todo caso as industrias o que fan é poner en riba da mesa un contrato que non permite modificar nunca no referente aos precios, por lo tanto, nos imponen os precios, en este caso do ano pasado, non nos deixan modificar nada e, ademais, o que introducen é unha cláusula que é, cando menos, abusiva e insultante para os produtores deste país, donde se di que o precio que cobran cubre os costes de produción. Independientemente de que se produzcan variacións, como está sucedendo neste momento, se incrementen os costes de produción, o gandeiro oblíganno a firmar un contrato donde di que sexe o precio que sexe o que cobra e sexan os costes de produción que teña independentemente dese incremento, estos costes lle cubren co precio que percibe. Por lo tanto, non existe negociación real. É unha auténtica ficción e é unha auténtica imposición duns contratos que se convirten en contratos de adhesión. E ante esta situación nos encontramos un panorama a veces difícil de soportar, con mensaxes como o que sucedía onte, por exemplo, no Parlamento de Galicia, onde se facía ou se trasladaba unha visión optimista dunha realidade diferente a que existe con respecto aos produtores e os precios que se cobran, donde tenemos que instar a propia administración para que de unha vez por todas se den pasos reais para conseguir que cando menos se aplica a normativa que hai en vigor, para que ese plan lácteo se dote de dotación presupuestaria, porque non deixa de ser papel mollado e se está vendendo como un gran logro e como unha cuestión que vai a revolucionar o sector lácteo do noso país, e que se tomen medidas para evitar que sigan deambulando os primeiros compradores que aparecen, que son auténticos fantasmas e que deixen un regueiro de impagos por toda a nosa comunidade autónoma. E, ademais, o que queremos é que aquelo que se está potenciando desde a Xunta de Galicia se condicione de algún xeito a que os produtores teñan o día os pagos no precio do leite. Onte mesmo se estaba instando a Xunta de Galicia para que se articularan medidas para darlle ás industrias lácteas subvencións a cambio de nada. E a non ser algo que nos parece que, cando menos, se teñen que activar mecanismos para evitar que se sigan sucedendo situacións como a que, por desgracia, nos toca vivir. E, sobre todo, o Ministerio de Agricultura, que nestes momentos é o que ten a arma perfecta, pola vía da normativa, para regular e articular definitivamente a posibilidade de que haxa unha negociación real. O dixemos desde o primeiro momento. A modificación pola vía do Real Decreto Lei 5/2020 da Lei de Cadena, co seu artículo 9, donde se transcribe que ningún produtor da cadena de leite pode cobrar menos do que son os costes de produción que ten na súa produción, pois está incumplindo dunha forma descarada. É o propio Ministerio de Agricultura que ten os datos dos precios que perciben os produtores da industria, ten os datos do que percibe a industria da distribución e ten os datos do que como a distribución vende o precio de venta ao público dos distintos produtos lácteos nas distintas cadenas de distribución. Por lo tanto, é a propia administración, é o propio Ministerio de Agricultura quen ten a posibilidade e a capacidade de actuar para que se cumpla simplemente a normativa que el mesmo publicou. Por lo tanto, o que lle pedimos ao Ministerio de Agricultura é que de unha vez por todas actúe do oficio e que exija ás industrias lácteas que en lugar de sentarse e facer unha ficción de negociación dos contratos que nos están ponendo encima da mesa, que se cumpla. E, ademais, o que debe facer é, cando menos, instar as industrias para a revisión dunha cláusula que, a todas luces, injusta, arbitraria e fora da normativa que o propio Ministerio publicou. Paso a palabra ao meu compañeiro Óscar para que vos traslade máis sobre isto. Unha serie de datos a esta situación donde, como
decía Félix, siguen desaparecendo explotacións todos os anos en Galicia, en torno das case 500 explotacións todos os anos. Para o dato concreto, en xaneiro de 2016 había 9.078 explotacións, en xaneiro de 2021 xa só quedaban 6.722. Por lo tanto, sigue esa desaparición de explotacións e nesta situación é certo que seguimos aumentando a produción, que as explotacións que quedan son moi profesionais, son das máis competitivas a nivel da Unión Europea, pero, como tamén dicía Félix, ese incremento de produción que se está producindo do 3,9% no 2020 respecto ao 2019, pois non supón un incremento dos seus beneficios, senón que supón, como calquera outra economía de escala, para manter o rendemento, ou para manter ese marxen de beneficio, a única solución que lles queda é incrementar a produción. A nivel de precios, pois tamén seguimos sendo a comunidade que menos cobramos de España, polo tanto, pois aquí non se avanzou nada nos últimos anos, e non só eso, senón que, ademais de ser a que menos cobramos en precio medio, pois somos a comunidade que temos o leite cunhas calidades máis altas, fundamentalmente a nivel de materia grasa, co cal a industria obtén un rendemento maior do leite que recolle en Galicia que do que recolle noutras comunidades. Por lo tanto, pois ten menos sentido, se cabe, que se nos estea pagando menos o leite. A todo isto, hai que añadir a situación de mercado, a situación de consumo por un lado, xa comentaba antes Félix, que dese incremento de consumo tanto en leite líquida como en iogures, fundamentalmente en queixos, durante o 2020, por lo tanto unha situación moi beneficiosa para todo o sector, pero sin dúbida para as industrias, e tamén a que hai que añadir unha situación que se está dando os últimos meses, que é de incremento importante dos produtos industriales, fundamentalmente de manteiga, leite en polvo, pois con incrementos do 12% da manteiga no último dato interanual, ou do 12% no que se refire ao leite en polvo. Por lo tanto, a industria está tendo unha saída do seu produto importante, tanto a nivel de consumo como dos produtos, dos derivados, digamos, que se podan producir nesa transformación, pois tamén está tendo un beneficio maior. Sin embargo, nas negociacións que se están dando dos contratos das principais industrias que se deron durante o mes pasado e que se están dando durante este mes, pois estamos asistindo no mellor dos casos a un mantemento dos precios respecto ao ano pasado. Por lo tanto, se temos en conta o importante incremento dos custes de produción, como tamén se comentaba aquí, de preto do 20% no custo da alimentación do gando, pois evidentemente pon o sector nunha situación moi complicada, e por outro lado, isto se entende menos polo que comentábamos de mellor situación ou mellor posición das industrias, e polo tanto, unha situación totalmente incomprensible. É incomprensible porque non nos cabe duda que tamén están aproveitando a situación de pandemia que nos dificulta facer movilización, facer reunións incluso con produtores, e polo tanto a industria está aproveitando, consciente desta situación, para impoñer aínda máis estes contratos que, como tamén se dicía, son contratos de adhesión sin posibilidade de cambiar unha sola coma. Por lo tanto, non hai nada de negociación, nin a nivel individual, nin a nivel da única organización de produtores que queda a día de hoxe en Galicia, ULEGA, que tampouco se están chegando a acordos coas principais industrias e síguense impoñendo contratos. Por lo tanto, aquí ten que tomar cartas no asunto alguén, fundamentalmente as administracións, é dicir, a administración central, coa lei de cadea, e a administración autonómica, leva varios meses ca propaganda do plan de dinamización do sector lácteo, con unha serie de medidas,
pero non basta con enumerar as medidas, hai que poñerse a traballar. Bueno, o donte foi un exemplo máis en que se está traballando nunha línea completamente contraria aos intereses do sector, porque non ten sentido que se sigan dando axudas a industrias que non queren ter acordos co sector, non queren cumplir a lei porque non teñen en conta ese incremento de costes de produción para os produtores e, polo tanto, bueno, pois esperemos que se cambie de forma inmediata esta situación e que a través de algún tipo de negociación para renegociar os contratos que a día de hoxe xa están asignados por ese incremento de custos de produción, porque a lei o establece e, polo tanto, que de forma inmediata se tomen medidas neste sentido para que haxa unha revisión dos contratos xa asignados e unha negociación á alza dos que están por asignar para os próximos meses. Mira, esa parte xa estamos facendo, é dicir, hai unha parte na que obviamente como organización non podemos estar ou permanecer impasibles ante a actitude e o que está a facer as industrias. De feito, na AICA xa se presentaron varias denuncias, sobre todo no relativo ás negociacións con elas por esta cuestión. E, en segundo lugar, ese é un procedimento que obviamente podemos utilizar e utilizamos. Pero en este caso, xa desde a organización se lle enviou unha carta ao propio responsable do Ministerio para que teña en conta esta situación no día de onte, e ademais o que creemos é que se debe actuar de oficio, é dicir, o que estamos instando en primeiro lugar é que a administración actúe. Ten todos os datos, sabe o que está acontecendo, sabe cales son os costes de produción, sabe que hai un estudio objetivo de costes de produción que fija un coste medio para as explotacións deste país. E, por lo tanto, si ten todos os datos de como se vende e como se refleja o precio nos distintos eslabóns da cadena, o que parece normal que aquel que publica unha normativa que tenga a responsabilidade e que tenga a posibilidade de arreglalo, pois que actúe de oficio e que, por lo tanto, convoca as industrias para modificar este tipo de comportamento, e se non o fai, pois é obvio que non só a través de denuncias a través do INLAC actuaremos e pondremos en marcha os servicios jurídicos, pero obviamente, tamén o decía Óscar antes, que estamos en unha situación complicada polo tema da pandemia, donde as movilizacións, pois lógicamente van a ser tamén complicadas, en tanto en cuanto non mellore esta situación, e ojalá se xa canto antes, pero non cabe duda que se están estudiando mecanismos para ver como podemos agilizar esa actuación urxente por parte do Ministerio de Agricultura. Si temos detectado algún que outro movimento e, por lo tanto, que estamos tratando de evitar que se produzcan, sobre todo asesorando e explicándolle aos nosos afiliados que teñan cuidado con este tipo de mecanismos e con a aparición de esos primeiros compradores fantasmas que ti sabes moi ben que no pasado deixaron ese regueiro de deudas e difíciles, ademais, despois, pola vía judicial de recuperar, e en todo caso, sí, estamos e o ponemos en conocimiento da administración, e o que solicitamos é que se actúe con rigor con este serie de temas, e, sobre todo, que se legisle de algún xeito para que, pola vía dos avales, ou por algún tipo de garantía, para que non se produzcan esas situacións no futuro no noso país. Hai unha situación actual, como comentábamos, de incremento de consumo, de incremento de precios de produtos industriales, e para nós sube de costes de produción. É dicir, é un momento óptimo para ter uns contratos a alza. Sin embargo, nos encontramos con imposición, unha vez máis, de contratos, e que, a pesar de estar organizados nunha organización de produtores, pois dificulta ou imposibilita acordos, non? É dicir, por lo tanto, ven a ser contratos de imposición. Si se chegou a acordo con algunha industria, pero de pequenas cousas, non do que realmente necesita o sector neste momento, que é un incremento importante no precio de forma inmediata. Si é certo que o sector produtor, a pesar dunha evolución importante que fixemos, dunha modernización das nosas explotacións, a máis brutal de toda a Unión Europea, con diferencia, hasta, non fai tantos anos non éramos os punteiros, a día de hoxe si estamos á altura de calquera país da Unión Europea. Sin embargo, discrepo no sentido de que o ULEGA, pois hasta non hai moitos meses, era a principal, a organización de produtores máis grande de España e a máis grande da Unión Europea. Sin embargo, eso por si solo non propicia os acordos.
É dicir, hai tal desequilibrio entre o peso que ten a distribución, entre o peso que ten a industria respecto aos produtores, que non só con a agrupación en sí damos feito isto. Se necesitan apoios por parte da administración, se necesitan en outros países, se están dando en outros países onde o sector está máis organizado, ten outras dinámicas, aquí se necesitan moito máis. Por lo tanto, bueno, pois, non é tanto en este tema en concreto algo de organizarse ou de agruparse, senón que ten que haber algunhas medidas que acompañen esa negociación, polo menos nos primeiros pasos. E non é crear nada novo, senón que é facer que se cumpla a lei que non hai tanto que se aprobou, e, polo tanto, simplemente con facer cumplir estas leyes, pois estaríamos nunha situación totalmente distinta. Perdón, me gustaría decirte, é certo que ás veces hai que facer autocrítica, porque non é obvio que non sempre se pode dar raquetazo ás responsabilidades, pero tamén é certo que durante estes últimos anos, se alguén fixo inversións, se alguén puxo en risco o seu patrimonio facendo importantes inversións a base moitas veces de créditos e de operacións que lle supuxo en moitos casos ese riesgo patrimonial, foron os produtores de leite. O que tratamos de poner en riba da mesa é que nos parece que a situación despois de todo o leite, de todos os cartos públicos que se liban invertido en procesos industriales en este país, que saliron todos como saliron, pues nos parece que novamente volvamos a caer no mismo, sin poñer ningún tipo de condición para que esas industrias cumpran cando menos algún tipo de requisito, entre elas que os pagos aos gandeiros estean día, por exemplo, con poñer simplemente eso, pues é o que nos parece tremendamente injusto. Mire vostede, nosotros o que estamos pedindo, que efectivamente, que aquelo no que levamos loitando moitos anos, porque efectivamente tenemos un problema estructural, é dicir, importamos 3 millóns de toneladas todos os anos de materias primas para a elaboración de piensos, para a alimentación de ganado, 3 millóns de toneladas, que significaría poñer en marcha 200.000 hectáreas no noso país para que se pudera producir esas materias primas que importamos fundamentalmente de Sudamérica. Conseguir eso foron anos de traballo, que se introdujera unha modificación que temos en riba da mesa, que é a proposición non de lei de mobilidade de terras agrarias, donde nós como organización vamos a apostar porque creemos que pode ser prácticamente o último cartucho para conseguir de unha vez por todas que a base territorial que necesitan as explotacións para poder producir en condiciones de competitividade e reducción de costes se utilizar ese instrumento, sempre cando, obviamente, vaya acompañado de dotación presupuestaria. Pero, mire, hai outra cuestión. O Marxen de Ulega naciu ca idea clara de conseguir mellorar os precios, pero para eso non só sirve con unha norma que de algún xeito non poña ou non regule cales van a ser as sancións para aqueles que incumplan esa norma. Por lo tanto, o que instamos ao Ministerio é que de algún xeito e de unha vez por todas empecemos a facer o que é a negociación colectiva en outros sectores no sector lácteo e que teñamos en contra os parámetros objetivos que marquen os precios do leite, que se fijen túneles que o temos ofertado durante estes últimos días de negociacións e meses con as industrias lácteas e fijar a posibilidade, con un techo por arriba e un teito por abaixo, de que en caso de que se produzca unha subida dos precios en mercado, de los precios industriais, que se produzca ou que se repercute esa subida, como está sucedendo en estes momentos, polo menos en parte o sector produtor. E que se é o contrario, incluso estamos dispostos a que eso tamén se repercuta. É dicir, con un teito por arriba e un teito por abaixo para que eles e nós teñamos garantías de que temos un mínimo garantizado. Pero nin siquiera eso. O único que aceptan é imposición de precios, nos din o precio que fijaron como o resto de compradores, non hai forma humana de modificar absolutamente nada con ninguna das empresas, se impón ademais o gandeiro que firme unha cláusula que a todas luces é abusiva, donde garantiza ou donde di que se lle cobren os custos de produción e se queda todo o mundo tan ancho saendo e sendo consciente que ten a posibilidad de introducir un mediador, un observador, alguén que dé fe de que iso é así, porque os datos os ten o Ministerio,
e sigue deixando pasar o tempo, de forma que a situación que comentaba o meu compañeiro Óscar de desaparición, de goteo de desaparición continua de explotacións en este país vai a generar un problema que vai ir a moito máis largo plazo. Problema da despoblación no rural, problema da fauna salvaje, é dicir, en ese sentido, ou se poñen os mecanismos neste momento para evitar esa sangría de pérdidas de explotación, ou do contrario vai a ser moi difícil. E sí, é certo que di vostedes, asumimos a nosa parte de culpa, entonamos esa miña culpa, pero é certo tamén que necesitamos de unha normativa clara e, por suposto, que se cumpla para que se garantice que non sucedan nunca máis este tipo de situacións abusivas por parte das industrias locales.